Por que non falades? Por que non falades ou intentadeo? Por que non falades do corrido? Sei que tratades de evitalo e non sei por que non podes creer. Non podes creer. Teño moito en común, realmente o fas. Queredesme e quero vos aos dous. Se fora ti, eu tamén me odiaría a min mesmo. Eu non te odio. Pero sabía o que sentías por Rose e aínda así quedei. Ese non era o problema. Entón, cal era? Namorouse de ti. Pois, xa sabes como era. Siempre facía o que quería. Necesita delo. Necesita delo. Alguén que comprenda o que sufrides. Non podes creer. Non podes creer. Teño moito en común, realmente o fas. Queredesme, quero vos aos dous. Queredesme e quero vos aos